Todo listo para que comece a 19ª edición da Festa do Mar. Este evento, que naceu no ano 2001 co obxectivo de promocionar a gastronomía local, é xa un referente a nivel galego. A programación, como cada ano, ofrece actividades para todos os públicos, tamén para os máis pequenos. Importante o festival, como novidade, o Festival Chanaliña. Esta é a segunda edición do Festival Chanaliña, que empezou sendo un concerto infantil que se facía na Praza de Chousa e que este ano o que vai a ser é un sinfín de actividades entre o mércores 21 e o xoves 22, con moitísimas actividades como podedes ver no programa. Ademais da mostra gastronómica, na que este ano o Concello espera repartir máis de 1.100 kilos de ameixa e mexillón, neste evento destaca tamén o encontro de embarcacións tradicionais, unha cita que se leva celebrando 14 anos. Supoñemos que estaremos no entorno das 40, que é máis ou menos o que movemos todos os anos. Pode haber algunha máis, depende. Eso non podes saberlo, porque depende de como a xente se pode organizar para vir, e despois dependes da meteoroloxía dos últimos días, que a veces xogache mala pasadas, non? Ahora mesmo non está previsto que haxa mal tempo, e o normal é que nos movamos nese entorno das 40, 40 e algo. E, por suposto, que sería da Festa do Mar sen a música. Pola Praza da Chousa pasarán artistas como Leni Fureira, David de María ou Henry Méndez. Ademais, dentro da programación musical, está tamén o Armadiña Rock. Este ano, como novidade, haberá un pregón a cargo de Xosé Constela. E en canto ao camping, nesta edición non será necesaria a inscripción previa. A acampada facíamos unha inscripción pola web, pero este ano era máis que nada para saber o número de xente que podía vir ou non. O ano pasado petouse ás 10 da noite, tivemos que cerrar o camping, e xa dixemos que era como unha pequena tontería andar que a xente tivera que escribirse para que chegara aquí ás 11 que estivera todo cheo, así que este ano decidimos non facelo, e hasta hai aforo para, non me acordo ahora mismo cantas podían haber, bastantes tendas, e aforo hasta que se complete, máis ou menos. Cando complete, cando a policía nos diga que non poden entrar máis, non entrará máis e teremos que pechar. Co obxectivo de que a Festa do Mar volva a ser un éxito, o Concello de Poio dará a coñecer nos vindeiros días un plan de tráfico. Como adianto, o Goberno Municipal pide aos veciños que utilicen os aparcamentos disuasorios para intentar liberar o máximo posible a parroquia de Combarro de vehículos.